O Concello do Carballiño aposta polo emprego e a mellora das infraestructuras turísticas para o 2023. O equipo de goberno do Concello do Carballiño manterá no vindeiro ano unha aposta decidida pola promoción do emprego e do turismo, así como da mellora dos servizos, ao traverso da execución de proxectos financiados con fondos propios e tamén coa axuda económica da Xunta e da Unión Europea. É o caso da ampliación do parque empresarial, o acondicionamento da contorna fluvial do río Arenteiro, reforma de alumeados, abastecemento e saneamento e, en especial, da construcción do novo centro de saúde. Escoitamos o alcalde do Carballiño, Francisco Fumega. Bueno, unha das preocupacións máis grandes deste ano pois é o tema do emprego. É unha cousa que entendemos que lle preocupa a cidadanía do Carballiño e nese sentido, bueno, estivemos traballando. Por unha parte, hai que destacar a instalación de empresas novas no que é o Concello, no sector da madeira, no sector do papel, no sector do metal, que prácticamente fai que o parque empresarial actual do Carballiño pois este cheo. Pode quedar un par de parcelas e pola información que teño, as últimas que quedaban pois xa foron adquiridas para instalarse unha nova empresa. Iso, bueno, pois oblíganos ao segundo gran obxectivo desta legislatura, que é a ampliación do parque empresarial. Estánse cos informes sectoriais, estánse levando a cabo exposicións públicas para que a xente poda alegar e esperemos que, bueno, pois arranque con pulo, con forza, porque basicamente esa vai ser a esencia do Carballiño do futuro. Falamos dun parque que se vai a extender polos concellos do Carballiño e Maside e que vai a ter pois máis de 1,5 millón ou aproximadamente 1,5 millón de metros cuadrados. Outra tema importante do grupo de goberno pois é a partir da reunión que mantivera co expresidente da Xunta de Galicia, con Alberto Núñez Feijóo, onde lle solicitara a creación dun novo centro de saúde. Ele mostrouse disposto a estudiar a idea e fruto desa petición e desa reunión de traballo pois é que o Carballiño vai contar cun novo centro de saúde que vai a ter máis especialidades e que se vai tratar de un edificio moderno e adaptado pois aos novos tempos e ás novas tecnoloxías. Despois, bueno, pois hai toda unha serie de actuacións que había unha demanda social, como eran espacios de xogo, que a creación do Parque Infantil de Toscaña, que esperemos a ver se dá unha tregua ao tempo e podemos avanzar, e tamén un número importante de actuacións en distintas rúas e distintas parroquias do que é o Concello do Carballiño. Con esas actuacións, bueno, pois o que é o plan de mellora de infraestructuras municipais prácticamente vai chegar a todas as parroquias. Axudicouse xa tamén a zona de Amaranela, Souto, Zafra, Lama, axudicarás en breve xa todo o que é a zona de a Granxa, que é a Granxa e unhos tramiños que quedaron en Mouriz para deixar tamén esa parroquia xa pechada e estamos traballando tamén para a execución do que é o Foro de Abaixo e que une os povos de Señorín e o Torrón. Por outra banda, bueno, pois temos as obras do que hai que levar a cabo no Refoxo e na parroquia de Partovia e con todas esas obras, bueno, eu creo que pois vai a levar un pulo importante. Por outra banda, solicitamos, como ben sabedes, unha subvención a Europa por 1 millón de euros para a sostenibilidade turística. Iso vai a permitir pois renovar a iluminación, sobre todo de carácter artístico, no que é a vila e outras actuacións no que é o entorno do río Arenteiro e agora en nada, pois teño unha reunión con técnicos do IDAE para que solicitamos outra subvención para rematar xa o que é a instalación do LED na totalidade das parroquias do Concello.